Trátase de informar do impacto positivo que a alimentación saudable ten para a saúde, xa que axuda a previr algunha das doenzas con máis prevalencia na poboación galega, como a hipertensión ou a diabetes. Para a súa posta en marcha, empregaremos as canles máis utilizadas hoxe en día polo cidadán. Unha páxina web, www.xenteconvida.es, que conterá información relativa á alimentación saudable. Este é o aspecto da páxina web. Un blog que tratará temas e aspectos específicos. Este é o aspecto que terá a pantalla do blog. Un perfil en Facebook, a rede social por excelencia, onde, ademais de transmitir a información, poderemos conversar cos cidadáns. Este é o aspecto que terá o perfil. E un perfil en Twitter que nos permitirá manter diálogo cos ciudadanos con mensaxes máis curtos. Este é o perfil da páxina de Twitter. Cada un destes canles estará interrelacionada coa finalidade de facilitar o acceso á información e poder direccionar ao cidadán a onde máis lle poda interesar. Na conta de Facebook daránse distintas informacións e consellos sobre a alimentación. Os contidos desta iniciativa estarán enfocados á realidade galega, con mensaxes claros, sinxelos, de doada comprensión, continuos e accesibles, e, sobre todo, elaborados por expertos da rede sanitaria galega.